Yo soy o señor Ramsés, séntese moi grande da cabeza aos pés. Fainos carrexar as máis pesadas pedras, quere un coloso de tecnos a morea. Queiro convencer para conservar a pel, unha longa cesta e algunhas vendas. Que molestos mortos se estrela a fugar, a ver se desta coa e nos deixa en paz. Como di? Betume vendas, pirámides egipcias chantadas nas areas. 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 Ah, Ramsés, cheiranlle os pés. Ha, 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 ha. Ah, Ramsés, cheiranlle os pés. Ha, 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 ha. Ah, Ramsés, cheiranlle os pés. Ha, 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 ha. Como a toda a xente, o ves ou non o ves? Foto arquitectos, médicos, escribas, cando para un xogar ca xeometría. Guapiño de cara, é duro gobernar, sente que o fillo do mesmo Amon-Ra. Quero convencer para conservar a pel, unha longa cesta e algunhas vendas. Que molestos mortos se estrela a fugar, a ver se desta coa e nos deixa en paz. Como di? Betume vendas, pirámides egipcias sentadas nas areas. Betume vendas, pirámides egipcias sentadas nas areas. Betume vendas, pirámides egipcias sentadas nas areas. Betume vendas, pirámides egipcias sentadas nas areas.